O Concello de Portodosón continúa mellorando os servizos e estradas no municipio. En marcha están varias actuacións e a próxima semana comezan outras novas. O luns comezan no Concello de Portodosón as obras de mellora das canalizacións na subida a Las Sieles, que se atopaban moi deterioradas. Dende o Concello preténdese realizar unha nova instalación para evitar as continuas roturas. A inversión supera os 190.000 euros e contempla, ademais, a reposición do pavimento e o soterramento de liñas eléctricas. Unha inversión de 180.000 euros que vamos a arreglar todo o que é o pavimento, que vai hacia Las Sieles. Aí vamos a cambiar tamén todo o abastecemento de augas, e máis o que é o colector general, porque é onde baixa toda a agua do pueblo da etapa. Vamos tamén a soterrar todo o que é lumeado, vamos a cambiar todo o que é o abastecimento de agua a cada vivenda, vamos a reparar tamén todo o que é o saneamiento, e despois vamos ya botar o firme, que vamos a facer un pouquiño, como máis ou menos como fixamos aquí na contorna da escola infantil, con este hormigón blanco, e tamén vai a ter parte das aceras, pero queremos eso, bueno, pues un pouco a línea que estamos tendo agora aquí en Portodosón, dende que firmamos o convenio con Cogami, pois é facer plataforma única para que a accesibilidade dos minusválidos pois non teña problemas pois subir unha acera, subir unha rampa que cumpla a normativa, non? Entón vai a ser tamén plataforma única. Tamén se vai licitar a obra de abastecemento de auga ao Pozo e Eiravedra, unha actuación que supera os 60.000 euros. Estamos ca licitación do abastecemento de aguas do Pozo, máis de Eiravedra, entre as dúas é unha inversión de casi 60 e pico mil euros, casi 70, que está ahora, a do Pozo está para xa axudicar, e a de Eiravedra está, bueno, pois hai dúas baixas temerarias e requirímolle ainda hoxe para que a justifique, non? Unha vez que recibamos a documentación que ten un plazo de 5 días, pois xa estará axudicada definitivamente. É unha obra que ademais é moi demandada polos veciños, porque non ten abastecemento de auga pública e a maioría das viviendas teñen auga de pozo. Como está a un nivel freático moi baixo, pois sallle agua casi salada, non? Entonces, bueno, pois é unha obra que bueno, pois quedarán moi contentos os veciños porque por o problema este que teñen, non? Unhas obras que están xa moi avanzadas son as da Rúa Atalaya, o primeiro paso para a futura recuperación da Alameda de Portodosón. Os traballos comezaron hai xa un par de meses e agárdase que poidan estar rematados no mes de agosto, para a procesión do Carme. A intención do Executivo sonense é realizar as actuacións coa vista posta no futuro, dotando a rúa de todas as conexións necesarias e posibilitando no futuro a recuperación da antiga Alameda. Esta actuación ascende a 240.000 euros.